As aventuras de Minchi. Minchi, hola. Hola. Xa é hora de despertares. Ai, quero dormir un pouquiño máis. Pero se xa levas moito tempo dormindo. Non queres ler, xogar un pouco, bailar, cantar? Non. Mira, acaba de entrar Justin Bieber pola porta. Onde? Sí. Onde está? Sí. Justin! Justin! Onde está? Onde está? Xa sabía eu que ia dar resultado de Justin Bieber. Parecíame bastante raro que dormises tanto. Xa case parecías un oso preguiceiro que dormen moitísimo. Pois Dani pasa metido na cama 11 horas e súa nai só 8. Oh, Cantas horas hai que dormir para estar así, tan guapa como a min? depende do animal. Por exemplo, os humanos, cando son grandes, descansan unha media de 8 horas. Queres saber canto dorme, por exemplo, a xirafa? Pois supoño que moitas horas, para ter ese pescozo tan longo e tan bonito. Investigamos o tempo que dormen os animais. Paréceche? Ai, vale. O soño dos animais. De pé, deitados ou boca abaixo, todos os animais necesitan dormir. Casi todas as especies teñen unha fase de sono lixeiro e outra de sono máis profundo. O oso preguiceiro é, xunto co rato, o animal que máis tempo pasa dormindo, case un día. Os leóns dormen ao redor de 13 horas, como os gatos. E aínda que moitas veces pareza ao contrario porque os vemos dormir seguido, aos cans chegalles con 10 horas de descanso. Os humanos necesitamos ao redor de 8 horas de sono, aínda que os nenos deben dormir máis. Eva, que parece mentira que poidamos obter un leite tan rico dun animal que descansa tan pouco. A vaca só necesita dormir 5 horas. Mais curioso aínda é que o animal máis alto, a xirafa, só necesita dormir 2. Buah! Só dorme 2 horas. Pois, eu teño que dormir máis. Unha profesional como a min ten que descansar ben para coidar a voz. Ai, xa me dou conta, Minchi. Queres nos cantar unha canción, non si? Quen? Eu? Non. Non. Veña, vale. Hoxe vou cantar a canción do sono. Vale. Vale? Dormir, dormir, dormir. Se non, non vas ser quen de rir. Se o oso preguiceiro dorme moito, e un rato pequeno tamén, a xirafa dorme pouco, pero chegalle para estar ben. Dormir! Minchi, esperta, que tiraches co espertador. Xa é hora de erguerse. Ai, vale. Dani, xa tes o almorzo na mesa. Que eu tamén quero almorzar. Adeus. Adeus, Minchi. Ei, agardade que teño fame.